Bueno, boas tardes, amigas, amigos. Eu teño que ler o papel, non son como o señor Portomeño. Teño neste momento dos sentimentos que vos quero expresar. O primeiro é o sentimento de agradecimiento, de profundo agradecimiento. Cando aceptei a proposta que me fixeron algúns amigos e no Partido Popular conformaron a miña candidatura, sabía ben que me enfrentaba a unha tarea difícil. Pero bueno, hai que superala, e vamos a superala con creces. E decíame a mí mismo, esta partida só podía gañar se conseguía ter un equipo. Estamos facendo equipos, estamos conformando equipos, así que o equipo, estades aquí, o equipo hai. Vamos a ir aumentando equipos. Temos un equipo de xóvenes, que agora vamos a explicalo, temos un equipo de mulleres. Sabedes ben a que vimos todos aquí, a traballar arreo para conseguir o cambio que Teo necesita. Gracias polo vosso apoio. Pero teño outro sentimento tamén que vos quero expresar. É un sentimento de orgullo. Cando empezamos a falar con amigos, con conocidos, con veciños, indo un pouco esa palpada nos primeiros pasos, puden sentir de primeiro momento o arraigo do sentir popular que en Teo hai. Eu puden tamén ver a resposta de apoio e colaboración que estou a sentir cada día. É unha satisfacción moi grande, pero a máis grande de todas, podo vos decir, é vervos a todos aquí. A vosa disposición e a confianza que tendes en mí. Eu esa confianza non a podo defraudar. Non vos vou fallar. Nunca. Contade co meu apoio, contade co meu impulso. Contade comigo para chegar entre todos a cada asociación, a cada comunidade de veciños, a cada casa, a cada veciño de Teo.